Ola compañeiros e compañeiras, este é o primeiro vídeo dunha serie adicada ás probas en Moodle, entendendo por proba o que ven sendo o típico exame tipo test, un cuestionario. Bueno, é un tema un pouco complexo e para non facer os vídeos demasiado longos dividirei o asunto en varios, nunha pequena serie. Bueno, a hora de traballar con probas, con exames tipo test en Moodle, bueno, hai varias formas de facelo. Eu penso que se pode ver en 4 pasos. O primeiro paso consiste en usar o banco de preguntas para crear categorías que permitan clasificar as preguntas das diferentes probas que fagamos ao longo do curso. Crear categorías para clasificar as preguntas vai nos aforrar un montón de problemas cando, por exemplo, tengamos 100, 150, 200 preguntas. Se que atopar unha pregunta entre 200 é bastante complicado. En cambio, se vou creando categorías que permiten clasificar as preguntas, é moito máis doado atopalas. O segundo punto, unha vez xa creadas as categorías, creo as preguntas. Que preguntas podo facer nunha proba Moodle? Bueno, ten un montón de tipos diferentes. Preguntas verdadeiro ou falso, opción múltiple, resposta curta, resposta numérica, resposta calculada, emparellamento, pregunta de ensayo, preguntas de arrastrar e soltar, preguntas tipo cloce, con ocos que hai que encher, preguntas de ordenación, etc. Eso nunha instalación normal de Moodle. A maiores, no sitio web oficial de Moodle, hai a disposición da xente un montón máis de tipos diferentes. Aí o administrador da aula virtual tería que instalalas. Ben, no primeiro paso, crear categorías para ordenar e clasificar as preguntas. O segundo paso, crear as preguntas, e chega o terceiro paso, que consiste en engadir un recurso de tipo proba, un exame tipo test, dentro do noso curso. Ben, nós temos que crear a proba definindo certas cousas, como datas nas que vai estar disponible para facelo, tempo máximo para facer a proba, número de intentos permitidos, se permito un único intento, 2, 3, 4, que puntuación vai recibir o alumnado nesta proba, a nota do primeiro intento, a nota media, a nota máis alta. Podo definir opcións de visualización, é dicir, cando o alumnado faga a proba vai ver pregunta a pregunta, ou nunha mesma páxina 10 preguntas, e cando remate esas 10 preguntas pasa outras 10. Se as preguntas todo o alumnado ve a mesma secuencia de preguntas, ou se, por exemplo, tense que barallar. Tamén podemos definir opcións de revisión, é dicir, cando o alumnado pode revisar o que fixo na proba e que pode ver na revisión. Pode ver as preguntas o que respostou é a resposta correcta ou non. Eso o profesor ten en todo momento a decisión de como quere que funcione a proba. Ben, unha vez rematada esta terceira fase na que definimos esa especie de contedor de proba, chega a última fase, que é asignarlle a esa proba que he definido as preguntas. De onde saen as preguntas? Do banco de preguntas, daquelas categorías que creamos nas primeiras fases. Bueno, o mellor para ver como se traballa con probas é facer unha. Ben, comenzamos por crear as categorías, e aquí pode cambiar dependendo de como este configurada a vosa aula virtual. Neste sitio web de probas eu podo acceder como profesor ao banco da pregunta neste bloque.
Vale? Pinchar aquí e accedo ao banco da pregunta. Noutras aulas virtuais configuradas con outra plantilla, como por exemplo esta de aquí, non vexo o banco da pregunta por aquí. Teño que ir ao botón de accións, onde podo activar a edición do curso, máis, e aquí xa me aparece o banco da pregunta. E a partir de aquí se traballaría do mesmo xeito. Vale, volvo ao meu curso de probas, banco da pregunta. Por defecto, se non facemos nada, todas as preguntas que creemos no noso curso van estar guardadas nunha categoría que é a predeterminada. O mellor que podemos facer é crear diferentes categorías para clasificar as nosas preguntas e que sexa máis doado traballar con elas. Como as clasifico? Como as ordeno? Pois eso xa depende de cada un. Por unidades didácticas, por temática, por trimestres. Hai cada un que crea as categorías e traballe como cree que mellor lle vai resultar. Por exemplo, vou crear varias categorías. Vale, nome da categoría, pois, por exemplo, introducción. Aquí, se queredes, podedes indicar unha pequena explicación ou eso, unha pequena introducción á definición desta categoría. Engadir categoría. Quero engadir outra categoría? Vale, pois eu, por exemplo, vou crear outra categoría que vai se chamar virtualización, que haberá preguntas pois sobre esta temática. E aquí outra categoría que vai chamar pois desta forma. Eu estou creando categorías por temática. Dentro das miñas asignaturas, pois estos son 3 tipos distintos de temas. Fixadevos nunha cousa, aquí o que fixen foi a categoría, por chamarlo de alguna forma, predeterminada, e o pai destas categorías. Vale? Eu podo crear subcategorías. Vale, por exemplo, dentro de virtualización eu podo crear unha categoría, pois, por exemplo, que vai ter preguntas especificamente pois desta tecnoloxía de virtualización, e creo. Vale? Eu podo crear categorías e subcategorías, de acordo? Se non me interesa algunha destas categorías, pois bueno, recurro ás iconas que me permiten efectuar algunhas actuacións como eliminar, etc. Vale? Pois desta forma xa teño creadas 3 categorías. Cando cree preguntas máis adiante, eu o que podo facer é crear a pregunta verdadeiro ou falso, por exemplo, e introducila nunha destas categorías para logo recuperala no momento de deseñar a nosa proba. Bueno, isto sería a primeira fase de crear un cuestionario, de crear unha proba, un exame tipo test, un cuestionario. Usar o banco de preguntas para crear categorías onde vou clasificar máis adiante as preguntas que vaya creando. Ben, aquí remata o primeiro vídeo sobre cuestionarios. Se che gustou o vídeo, non te esqueces de darlle un like e suscribirte para novos contidos. Ata logo e vémonos noutro vídeo.